tella de cebola sobre unha cama de pimientos asados con bacalao e pulpo. Os ingredientes son, a parte dos pimientos, leva tamén bacalao, o bacalao confitado, que non vai moi pasado, que xa é moi importante para que o bacalao vai jugoso. E leva tamén pulpo, se pode ser un pulpo da ría, que ten máis sabor, pois mellor. Leva tamén, a parte da tella, leva tamén unha cebola que vai frita. E depois vai terminada con unha emulsión de pimientos do piquillo, con aceite de oliva, con un poquinho de perexil, esos son os ingredientes da tapa.